Todo preparado para este minuto final con María e con David no quinto chanzo no alto do plató, contentos e felices. Sí. E ainda máis contentos que poden marchar se consiguen dar coas 5 respostas ou o que é o mesmo. Irían para esa Federación Galega de Enfermidades Raras o bote de 5.000 euros que temos no programa de hoxe. Aí está. 5.000 euros en xogo, un minuto por diante, 5 categorías e 5 acertos necesitan para que sexa o final máis feliz no Atrápame no programa de hoxe. Categorías, cales son? Imos velas. Temos Reis, Melchor, Gaspar, Baltasar e Apapar. Ese é o menú. Apapar, encántame. Vai vos ben, non? Sí. Vai nos ben, luce bonito. Pois veña, sorte neste minuto, rapaces. E tempo. Reis, que dous animais xa estaban no portal de Belén con Neno Xesús cando chegaron os Reis Magos? A mula e o burro. A mula e o burro. A vaca Non e a é mula. correcto. Melchor, en que reality de 2025 te podes encontrar con Melchor? Reality, Reality. famoso deste ano. La isla de las tentaciones. Sí. É correcto. Gaspar, de que rexión española era o ilustrado Gaspar Melchor de Jovellanos? ¿De qué región? De que rexión? Sí. Castela Mancha. Paramos o tempo. E de paso recapitulamos, que xa transcorreron 27 segundos, temos máis de medio minuto por diante, e xa destes no cravo ca da illa esa das sereas e das piscinas, jacuzzis, estivo moi ben. Quédanos saber os animais que estaban no portal de Belén con Neno Xesús, Vaca e a mula. Era vaca e mula. e ainda temos por diante outras 3 preguntas. Veremos se a de Gaspar é correcta ou se non. Veña, sorte, seguimos, 33 segundos Veña. por diante. E tempo, non é correcto. Baltasar, a partir de que século Baltasar é representado como un home negro? Que século? Do século... 17. 17. Non é correcto. Apapar, doce galego feito con ovo, miolos de pan, mollados en leite, azucre e froitos secos. Bica. Paramos o tempo. No, feitos secos non ten. Paramos o tempo. Xa dixo David aí froitos No. secos á bica, No. pode que sí, pode que non. Doce galego feito con ovos, miolos de pan, mollados en leite, azucre e froitos secos. Fáltanos tamén os dous animais que están no portal de Belén. E fáltanos tamén esa comunidade autónoma, esa rexión. Vale. 15 segundos. Nada máis vos diga se é correcto ou non é correcto. En canto lea o enunciado Reis, podedes contestar. Pois veña, sorte para os dous. Tempo, non é correcto. Reis, que dous animais xa formaban Boi parte... e mula. Mula. É correcto. Gaspar, de que rexión española? Comunidade de Madrid. Non é correcto. Baltasar, a partir Siglo de que século? XIX. Non é correcto. Apapar, Pudin. de galego. Non é correcto. Gaspar, de que rexión española era o ilustrado Gaspar Melchor? Da Rioxa. Non, tampouco era da Rioxa. Tempo. Faltar aí. Valencia. 3 preguntas. Era asturiano, era de Asturias. Jovellanos. O século, a partir do que Baltasar se representaba xa como un home negro, era o século XV, este doce galego feito de ovos, miolos de pan, mollados en leite, azúcar e froitos secos, e o bandullo, que se facía en moitos Peñón. lugares co estómago do porco, dai o seu nome. Non puido ser, pero grandísimo papel que fixeron David e María. Forte aplauso para vos, rapaces. Graciñas pola vosa participación. E o seu esforzo ten un merecido premio. Van a ir para a Federación Galega de Enfermidades Raras 1.000 euros. Xa o vemos. Esta semana colaboramos con moitas asociacións que sempre están a facer unha gran labor e con elas imos repartir o resto do bote. Con elas e co resto de compañeros e compañeras que nos acompañaron esta semana. Así que adiante. Temos aí a Litos, temos a Rosa, a Manel, a Dani, a Marcos, a Trisha, a Violeta e tamén a Edi. Non vos manquedes que por pouco que nos queda de programa. Mellor marchar dunha peza. Foi un placer, rapaces. Gracias pola vosa colaboración. 4.000 euros que repartimos entre estas asociacións, que aquí non nos quedamos con nada, e vos quedade que para a semana que ven máis Atrápame, e Atrápame especial... No, vos no. Veñen os protagonistas do Nadal. Os cativos, os cativiños protagonistas no Atrápame se podes. Vémonos ata a festa. Chao, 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 chao.